vendo os millóns de sesos de recuperación. Unha semana moi dura, por certo, para o Racing de Ferrol, con ese falecemento da esposa de Isidro Silveira, e por iso o Racing vestiu precisamente de negro, non? Para, bueno, con esa cor, buscar esa homenaxe ao presidente en un partido tan importante como este, finalmente, o conseguir un triunfo, que, home, non é definitivo, pero moi importante. Case. Ahora mesmo creo que se mantén un poquinho a línea, deu o paso definitivo. Eso que o Racing se puso 2-0, e o Guijuelo non empezou mal o partido, creo que dominou en xogo, o que pasa que a efectividade e a eficacia ativo o Racing, non? Pero bueno. Quizás ese dominio foi un pouco debido ás baixas que tiña o Ferrol. Sobre todo no medio campo con Dani e Adrián Cruz, non? Sí. Michael Mesa foi autor dos dous goles do Racing ante un Guijuelo que reclamou un penalti de Pablo Rey, que sí que parecía, sí, que este despois que este que non era. Sí. Hai un despexe aí, bueno, sí. Penso que o árbitro tiña aí, estaba ya a rondar na cabeza a acción anterior e decidiu indicar este. Bueno, que o que sí lle valeu o Guijuelo foi para salvar o gol a Verás. E bueno, guardemos que non sexa importante, e o Racing que conseguía o triunfo, ese 2-1 que puido aumentar nesta última acción aí con bueno, neses contraataques nos que sí. Equipo racinguista estivo moi preto. A verdad que na segunda parte tiveron bastantes ocasións de rematar o partido, pero bueno, eu creo que foi xusto vencedor o Ferrol por o xogo, por as ocasións, bueno. Un Racing que é terceiro agora na clasificación.